Acompañada do alcalde Luís Soujo, a conselleira do Medio Rural, María José Gómez, visitou a parroquia de Xuño, catalogada como priorizada, onde se están a levar a cabo traballos de xestión da biomasa nas faixas secundarias, o abeiro do convenio de colaboración asinado con SEAGA. Segundo ela, en todo o termo municipal atópanse un total de 188 parcelas contratadas para realizar este tipo de traballos nas 5 parroquias priorizadas que ten este concello e que suman unha superficie total en faixas de xestión dunhas 32 hectáreas. Que os propietarios poidan contratar a SEAGA para a xestión da biomasa nas faixas secundarias de parroquias priorizadas é unha das posibilidades que ofrece o acordo asinado con esta empresa pública. As fincas son dos particulares que teñen a obriga de telas limpas. Neste caso, pois os particulares propietarios contrataron coa empresa pública pois a limpeza destas parcelas. O que non o fai pode o facer pois por medios propios, efectivamente, pero o importante é ter limpas esas parcelas a carón dos núcleos, porque desa maneira protexemos mellor as vivendas, non? Que é nunha zona como é Porto do Son, cunha dispersión poblacional e de núcleos moi importante, pois é moi importante ter limpa esa faixa de conexión entre o monte, entre o forestal e o urbano. Dende o Concello destacaron tamén a importancia destes traballos de prevención. E a verdade que é un traballo moi bo prevenir para despois non ter que lamentar, non? Aparte que, bueno, aquí agora comentábamos que, bueno, aquí somos un concello de alto riesgo de incendio e a verdade que cando veñen a prender o lume, veñen e saben ben o que fan. Cando veñen estes ventos do norte, cando encenden pola noite, que non poden traballar os medios aéreos, e todo ese traballo pois é unha prevención, vale? Que estean as franjas limpias e, máis que nada, protexer os núcleos de población, proteger as casas, que ese é o principal, non? Aquí xa tuvemos hai uns anos un lume moi grande que empezou aí, bueno, empezara en Castro de Baroña, despois empezou aquí na parroquia de San Pedro, que ven avanzando, e a verdade que pasamos unha situación moi complicada na parroquia de Xuño e na parroquia de Camaño, que tuveramos que evacuar a moitísima xente.